Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina curta pero efectiva para manter o corpo en movimento. Ti marca o ritmo e eu acompáñate. Comezamos! Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo, encantado de estar con vos. Como estamos? Moi ben. Xa vedes que estou moi ben acompañado. Para previr as lesións é moi importante facer un bo quecemento antes de adestrar. É verdade que os hábitos, canto máis saudables, pois máis nos van a axudar a prever as lesións. Penso que a postura é moi importante e o xeito de facer as cousas para previr lesións nun futuro. Por exemplo, mesmo a hora de sentarse na mesa para comer ou no sofá. Despois tamén a hora de andar, hai que andar firmes, que xa chegará o tempo de andar un pouco torto, Imos a comezar xa con mobilidade articular. Imos dun lado a outro, co pescozo, suave, movimentos curtos. Eso é. Sin mancarnos, arriba e abaixo. Moi ben. Imos ir aí cara aos sombreiros, dibuixando círculos. Por certo, rapaces, que non falamos desto moito. Tedes algunha lesión crónica, algunha doenza, algo? Crónico, penso que non. Que? Eu coido que non. Nunca se sabe. Bueno, ou así É algún... que non sea crónico. Cambiamos sentido. De vez en cando cargo aí nas lumbares, na xunta. Na zona das lumbares, non? Cadris. No, aquí, Pero eso é onde dobla. unha mala postura ou... No, porque teño hiperlordose, entón cando, bueno, Xuntamos sí, ao máis na final cintura. a postura tampouco axudará, porque eu que sei. Silvia, Eu que ti sei, non me entero. dicías tamén como a teño eu, non? Eu Un manguito sí. rotador. Ti máis eu creo que aí andamos a par. E despois, bueno, padezo dos xeonllos, porque ao final as articulacións teñen o seu desgaste. Bueno, Cambiamos. foron moitos anos tamén dándolle caña ao corpo, pero aínda teñen percorrido por facer. E despois din que o exercizo é bo. No, o exercicio é bo. O que pasa é que nós somos uns cabestros moitas veces. Ben, xuntamos as pernas e, por exemplo, teño unha lesión tamén crónica no trapecio. Teño a zona das cervicais moi sensible. Eu recordo unha vez lesionarme, cambiamos sentándome nunha silla de praia, nunha cadeira de praia. Wow. Solamente co xesto de darlle para atrás. Sí, sí. Pegoume un latigazo cervical e foi por facer o tonto, facendo no xinasio. No cellos e pulsos, estaba facendo empuxe de peito, vinha dándolle moito, con moito peso hacia dentro, eu estaba frío, sin facer nada, É crash. e dixen, bueno, se este o fai, eu tamén. Eu tamén. Chulito. Fíxeno, pero cando iban 3 ou 4 repeticións, pegoume un estalazo no pescozo, cara dentro, e hasta o día de hoxe. Por non querer curalo ben, por seguir aí dándolle, pero bueno, cosas das que aprende un. Ben, imos a pasar agora a traballar nunha esteira. A sesión de hoxe vai de core e de lumbar. Entón, collede unha esteira na casa que comezamos xa. Eu tiven algunha lesión, pois unha por, aínda que non o pareza, na miña época deportista, por facer o burrancán e facer máis do que se podía. Codo de tenista, do movimento repetitivo, os dous esguinces no tobillo dando patadas. Facíame 2 clases de spinning e levabas ben. Que pasa? Que as miñas lumbares dixeron non tan ben. A clavícula xogando a fútbol e outra peleando. E xa estaría. O primeiro exercicio é facer unha torsión. Imos a gañar a inmobilidade na zona da columna. Imos a ir con brazo abrindo e acercando o cóbado á man contraria. Fa unha torsión e abro, vale? En posición de cuadrupedia. Xeonllos separados a anchura das cadeiras, mans a altura dos ombreiros, e imos ir acompañando, facendo unha pequena torsión e acompaño o cóbado ca mirada, vale? Abro, eso é, imos a facer 2 máis e imos a cambiar de brazo. Soltamos arriba e cambiamos de brazo ahora, vale? Mesmo exercicio, cambiando. Volvo, collendo aire e arriba soltamos. Estamos aí cos exercicios de quecemento. 2 máis. E última. Moi ben.
Bueno, eu estive a tratamento aquí do supraespinoso, estive facendo fisioterapia na piscina de auga quentiña no hospital, estaba así moi a gusto, non porque me doera, pero é que foi unha tempada en que nevaba, entón tú estabas ali ao quentiño e fora nevando, era un contraste así moi saudable, moi fresco. Imos a comezar ca parte principal, imos a facer o exercicio que xa fixemos máis veces, que é o exercicio Superman, de acordo? Sigo en cuadrupedia, imos a traballar zona lumbar e zona do core, e o que imos a facer é intercambiando brazo e perna contraria, imos a ir alternando, de acordo? Imos a facer 10 repeticións e 2 series. Entón, collemos aire e solto, elevando brazo e perna contraria hasta a altura do ombreiro e do glúteo. Acompaño ca mirada esa man que elevo, vale? Eso é. Cada vez que subimos, levamos o umbigo cara adentro. Eso é. 5. Imos ca sexta. Eso é. Moi ben. 7. 8. Apertamos glúteo. 9. Comezamos ca última. Moi ben, e relaxo atrás uns segundiños. Aguantamos aí. Imos a repetir este exercicio. Colocámonos de novo e volvemos a comezar, vale? Collemos aire e soltamos. Eso é. Eso. Seguimos. Ben, esa espalda recta, moi ben. Estrella, estende a perna ben. Eso. Elevamos ata a altura do ombreiro. Cantas van? 9. Vale, e imos ir ca última. De acordo, relaxamos atrás. Bueno, ahora xa o Superman me sae bastante xeitoso. Estou moi concentrada en que me saia ben. E, bueno, vou coordinando. É un super progreso, así que estou moi orgullosa de min mesma. E agora o que imos a facer é outro exercicio que xa coñecemos de sobra, que facemos moitas veces de quecemento, que é seguir dándolle mobilidade á columna, que é o gato can, vale? Imos a facer 10 veces en total, 10 veces a postura do gato e 10 veces a postura do can. Colocámonos en posición de cuadrupedia, miramos ahora cara adiante, empuxo o umbigo cara ao chan, sacando o cuño para fora e vértebras cara arriba, miramos cara ao umbigo. Vai unha. Eso, concentrámonos en darlle ben de mobilidade esa espalda. 2. Van 3. 4. 5. 6. Moi ben, eso é. Cada vez facemos mellor este exercicio. 7. A min resulta moi placentero, a verdad. 8. A min tamén. 9. E 10. Ben, deixamos este que resulta placentero e imos a darlle un poquinho máis de intensidade, vale? Si, o Superman e o gato can gústame, penso que vou nos facendo bastante ben, entonces estou encantada. Sí, hoxe a clase foi bastante light e o Superman e o gato can foi tamén moi ben. Suave, para despois ir subindo de intensidade, claro, porque como empecemos con moita forza, tracatrá, alo vamos todos. Ora imos ir ca táboa. Entón, que imos a facer, para descansar un pouquiño os pulsos, imos a facer a táboa cos antebrazos, vale, Estrella? Moi ben. Veña, 30 segundiños na nosa casa,
Acordádamos a pelve aí que non vai a cara abaixo nin o cu hacia arriba. Colocámonos, cómodos debaixo dos sombreiros, estiramos as pernas, collemos aire e mantemos aí a posición. Repartimos ben o peso do corpo e contamos aí 30 segundiños, facendo ben a respiración. Estrelliña, baixa o cuño un pouco, estira as pernas. Ai, o cu. Ai, un pelín máis. Ai, moi ben. Aí tira moito. Ai, subimos, se non podemos, imos cara abaixo e volvemos a recuperar, vale, a posición. Últimos segundos. 3, 2, 1, vale, xonllos o chan, cuño hacia atrás. Claro, pero eu penso que o fago ben a táboa, pero parece ser que o cu vai-me máis para arriba, baixa o cu, subo o cu. Hai días que costa máis e outros que costa menos. Hoxe le veina, penso que bastante ben. Así indícame el que é o que ten que facer como bon profesor. Hai que enseñar a xente a facer as cousas ben. E imos a cambiar de posición, imos a facer un traballo máis específico ahora da zona do core, imos a traballar boca arriba, imos a apoiar ben a zona lumbar, imos a flexionar as pernas formando un ángulo de 90 grados e imos a facer o exercicio que chamamos en Pilates o Zen, vale? Que consistía en mantendo sempre a zona lumbar ben apoiada, activando o core, pernas formando ángulo de 90 grados, brazos extendidos ao longo do corpo, imos a facer pequenos movementos dende os ombreiros, imos a facer 5 respiracións cortas e 5 inhalacións, vale? Pero movendo igualmente os brazos. En Pilates facemos cando é as inhalacións cas palmas cara arriba, vale? Aquí imos a facer sempre cas palmas cara abaixo e simplemente o que vamos a facer é intentar facer 100 movementos de brazo, vale? Por eso se chama o Zen. Ben, imos a coller aire, colocámonos na posición inicial, estendemos os brazos e imos a la respiracións cortas, vale? Ombligo cara adentro. Van 20. Eso, Veña, van 50. Os pés que estén a altura dos xeonllos, vale? 90 grados, Noemi, aí. Seguimos. Cantas van? Moitas. Veña, dúas últimas, vale? E última. Ben, recollemos, apoyamos Como cabeza. queima, Ai, que agostinho. Aí vamos. É un exercicio intenso para o abdomen e claramente notas o traballo cando estás a facer. Pois a Noemí e Silvia tiraríalles, non entendo moi ben o porqué. Porque se tens que controlar 5 inspiracións con 5 exhalacións mentras estás en elevación, controlando o core, pegando a espalda e facendo forza cos brazos tamén. Me picaba o abdome, pero tamén é certo que tanto rato ca postura así. Ou pica o abdomen ou algo pica neste exercicio. Para mí non, e a estrella seguro que tampouco. Imos ahora aproveitar esta posición. O que imos a facer é a levar un xonllo cara a min agarrando e a outra perna estendendo, vale? E vão ir intercambiando aquí unha e outra. Temos que fixarnos que a zona lumbar, Estrella, que a zona lumbar sempre este ben apoiada, de acordo? Aí, tocando co chan. Vale, entón, collemos perna dereita, estendo a esquerda, collo aire e solto. E intercambiando aí. Imos a facer 10 con cada perna. Van 5. E a última. Vale, relaxamos. Se temos problemas cervicais, podemos facer este mesmo exercicio ca cabeza apoiada, vale? Relaxamos uns segundiños. Imos a facer outra serie. Estamos listos? Estamos. Estamos.
Moi ben. Imos a agarrar a perna dereita, non a esquerda, perdón. Imos a agarrar a perna esquerda e collemos aire e soltamos. Dúas últimas. E última. Vale, recollo, relaxo. Todo o mundo fixo ca cabeza un pouco levantada, pero eu fixo no ca cabeza plana porque estaba máis cómodo e porque ando un pouco contracturado. É o que digo sempre, como estou mirando para lá, non vexo o que fan. Non sei se fan trampa, se non fan trampa. E agora, imos a facer ponte de glúteo, vale? Imos a facer, primeiro, unhas 5 repeticións. Vamos a facer cos dúas pernas no chan, cos dous talóns no chan, e despois imos a facer 5 cunha perna e 5 ca outra, vale? Comezamos 5 cas dúas pernas, 5 cunha e 5 con outra. Ben, talóns cerca dos glúteos, pés separados a anchura das cadeiras, brazos tendidos ao longo do corpo, cabeza apoiada, collemos aire, solto arriba, vou apoiando vértebra a vértebra, ao volver, apreto o glúteo, eso é, van 3, envío cara adentro, van 5, e ahora imos a elevar a perna dereita, perna extendida, e imos alá, arriba, 1, 2, 3, 4, 5 e cambiamos de perna. Temos que notar que é bastante máis intenso, verdad? Caramba. Tíranos bastante a zona dos isquios, ou por menos noto aí o traballiño, apretamos glúteos para non dañar a zona lumbar, peña que nos quedan dúas, e última, moi ben, e recollo, relaxamos, e imos a pasar xa os estiramentos, vale? Moi bo traballo. Ben, estiramos as pernas, estiramos brazos, habrá sesións que nos implican un pouquiño máis de desgaste enerxético e outras que nos implican un pouquiño máis de beneficio que ven sendo a postura corporal, a mobilidade da columna. Imos combinando. Ben, ahora agarro a perna dereita ca man esquerda e tiro cara ao lado esquerdo, abrimos brazo dereito, altura do ombreiro, perna de abaixo extendida, aguanto uns segundiños aí, cambiamos ahora de lado, recordade na casa estirade todo o que queirades, eso é, aguanto aí, notamos que nos tira un pouquinho a zona do glúteo, que relaxamos a zona lumbar, voltamos ao centro, imos a separar, agora imos a sentarnos, imos a separar as pernas, imos a coller aire arriba, abrindo, levantando os brazos, soltamos cara ao centro, dende a cintura, onde cheguemos aí, temos que notar aí a tensión aí, estamos a estirar a zona dos isquios, a zona lumbar, xuntamos as mans unha encima da outra, dirixímonos cara a un pé, aguanto aí, imos agora cara ao outro lado, manteño uns segundiños, volvemos cara ao centro, despaciño, despaciño ímonos colocando de pé, quédanos un pequeno estiramento, vamos cara arriba, aí imos tirar un pouquiño do cuello cara ao lado do pescozo, aí, momento suave, estendo outro brazo, cambiamos, eso é, moi ben,
E damos por finalizada a clase. Moi bo traballo, Xentiña. Moitísimas gracias por estar un día máis con nós aquí en Pulso Activo. Lembrade de manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día. Eu son Edi, o teu adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, sí señor, veña. Un diña máis fora.